Saúdos, familias. Pregunta. Se hoxe lle pregunto a voluntari onde é máis probable que teña dolor agora mismo, cal sería a resposta correcta? Aquí? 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 A resposta correcta é aquí. A dolor máis frecuente nos cans e gatos é o dolor radicular, o dolor de espalda. E este é o tema do que imos falar hoxe en Veterinario de Familia. Se para ti os teus animaliños son tan importantes que forman parte da túa familia, esta é a túa canle en YouTube, a de Guillermo Campos. Ven a pasar un ratiño en familia. E o caso é que, claro, voluntari non pode falar e moitas veces é difícil saber que teñen dolor de espalda. Pero hai maneras, sí. Por eso é interesante que nos fixemos se temos cambios na súa maneira de moverse. Sobre todo na súa maneira de levantarse cando están deitados, pero tamén, pois, temos que ver se cambia a súa maneira se se ve incómodo ou se cambia de postura cando come no chan. Temos que fixarnos se sube as escaleiras dunha maneira diferente ou se non lle apetece moito, como que remolonea. E tamén, pois, non sei, se a súa maneira de andar e de correr fai algún cambio que nos chame a atención. Nese caso, pois, está ben que yo comentedes ao veterinario e que revise. Lo ha dicho, lo ha dicho. De todas as maneiras, nas revisións anuales, habitualmente damos unha pasadiña coas mans por toda a columna con estas manitas que me dio Dios para ver se topamos cambio no volumen muscular, no tono muscular, contracturas e puntos, e se detectamos algún punto concreto onde teña dolor. A eses puntos chámanselle puntos neurálxicos. E se topamos algún cambio, pois intentamos buscar que hai detrás. Moitas veces o que hai detrás pois son exercicios inadecuados, falta de exercicio. No caso dos cans hai unha cousa que é unha limitación que temos agora coa vida moderna, que moitos cans, na práctica, nunca ou casi nunca poden correr libremente. E se non corren libremente, se sempre van atados, a columna non se exercita de maneira normal e isto pode estar detrás da aparición de problemas. Unha cousa que tamén é interesante é ir facendo chequeos anuales nos que se fagan radiografías, por lo menos a partir da mediana idade, que nos permitan ir vendo como aspecto radiográfico da columna ao largo da vida, porque isto pode nos dar información moi importante. Vale. Se resulta que nos aparece un problema que nos genera dolor de espalda, me jodió bien. Bueno, canto antes o detectemos, máis levadeiro vai ser para o animal, máis eficaz van ser as accións que tomemos, menos mal que o estuvo pasando mentres tiña o problema sin detectar. Entón, aí temos basicamente 3 líneas de actuación: exercicio adecuado, fisioterapia, que, bueno, hai cousas que temos que facer na clínica, pero hai cousas sencillas que se poden facer en casa e que vos explicamos. Medicación e, en algúns casos, tamén suplementos nutricionais ou dietas adaptadas. Con todo isto, pois, bueno, intentamos que esas espaldas que están delicadas, pois, o leven millor, porque eso pasa como nas persoas. Unha vez que a espalda che empeza a dar a lata, No, contra esto no se puede. xa tes un punto débil para toda a vida. Buah, estoy hecho mierda, tío. Se este tema vos pareceu interesante, xa sabedes que nos podedes dar un like. Se vos gustan en xeral estes temas, non deixedes de suscribirvos. Se queredes facernos comentarios, e os amigos de Veterinario de Pollo incluso participar de alguna maneira nos vídeos, tedes a porta aberta, porque isto é unha carne para toda a familia. Esta familia cada vez máis grande que Veterinario de Familia. Pequeños, chao.